O 23 de febreiro de 2022 comezaba a invasión rusa de Ucraína. Máis de 6 millóns de cidadáns abandonaron o país e buscaron refuxio en diferentes puntos de Europa. Actualmente Galicia acolle a 3.000 ucraínos. 3.000, porque estos son datos estadísticos de año pasado, pero claro, muchos se volvieron a Ucrania, pero también siguen ya, recibo las cartas y llamadas, por favor, ayudar, queremos de Ucrania venir a Galicia, por favor, ayudar. Si, gente sigue mudando aquí, huyendo de la guerra. Hoxe, representantes das asociacións AGA Ucrania e a Asociación de Ucranianos de Galicia Girasol foron recibidos en Pontevedra polo subdelegado do Goberno. Un encontro no que agradeceron a Abel Losada o apoio das administracións españolas. Tamén lle trasladaron algúns dos problemas burocráticos cos que se atopan estes refuxiados. Con pedir cita es imposible a extranjería para pedir cita para hacer este cambio de tarjeta que prorrogaron para un año más para de régimen de protección temporal tienen residencia. Hay que hacer alguna magia para sacar esta cita y por esto mucha gente están muy preocupados que van a quedarse sin papeles y tienen miedo. Dice, yo no voy, si voy a, tenemos todos los ucranianos tienen protección temporal hasta 4 de marzo y dice, entonces de día 5 voy a estar en casa y tengo miedo salir porque me cogen y me deportan. Que Galicia é un pobo emigrante, emigramos durante moitas décadas moi lonxe da nosa terra, a veces non por culpa de guerra, por culpa da fame, que non deixa de ser outro tipo de guerra, e polo tanto é moi importante a sensibilidade para a integración destas persoas. No que ten que ver directamente coa administración en temas de citas, de acceso aos trámites administrativos, pois comprometémonos a intentar solucionar o problema ou, dende logo, a minimizalo. Tras a reunión concentráronse na escalinata da subdelegación para reclamar o cese deste conflito e para recordar á cidadanía que continúa activo. Pedimos, por favor, no olvidar, porque olvido es empiezo de un gran fin. Y Ucrania, porque Ucrania, y hay que siempre recordar que ucranianos están luchando no solo por nuestra tierra, nuestra soberanía, sino por la democracia y valores europeos de toda Europa. Por favor, ayudar a Ucrania a vencer el imperio del mal. Ademais da fachada da subdelegación colgáronse dúas bandeiras ucraínas en sinal de solidariedade co pobo atacado.